pese a que está nunha situación crítica e de alto conflicto polo golpe de Estado que diron hai pouco máis de 40 días, sai moi pouco nos medios de comunicación, apenas se nos informa, se nos dice o que está a ocurrir. Por eso a forza e a necesidade destes actos que espero e confío, porque así foron convocados en moitas cidades, en moitos povos do país. Hai 40, como digo, máis de 40 días, as grupos, as forzas que posúen o 90% do capital e das fontes de produción do país, pois non soportaron o pequeno intento de acercamento do poder oficial constituído, do poder constitucional representado polo presidente Manuel Zelaya. Non resistiron o seu intento de achegamento ás clases sociales, de aportar un pouco de valor en termos económicos e de subir o nivel de vida destas clases sempre, estas clases populares sempre, sobre todo o campesinado, sempre marxinado, sempre oprimido. Ao ver este pequeno intento, este avance hacia a esquerda, diríamos, con o apoio do grupo bolivariano, que diríamos dos países colindantes, os países do Cono Sur, que están tentando de facer este proceso de que participe o povo de verdad en todo o que é a construción do país, non? E non que este sempre en máis de 4 xentes dominantes que poseen todo. Pois ben, esta situación provocou, posiblemente con axudas e sobre todo con satisfacción e consentimento de outros satélites que non vamos a nomear aquí, provocou que tomaran o poder as forzas militares e puxeran un presidente de monigote, ali un Micheletti por aí. Entón, consecuencia inmediata, bueno, o primeiro que teño que decir, en línea co que decía ao principio da falta de presencia nos medios, etc., é que algúns países, sobre todo do Cono Sur, como digo, os do grupo Novo Sur, ou así que se chama, estos se pronunciaron aberta e claramente condenando ese atentado contra a Constitución oficial, contra a democracia e contra o Estado de Dereito, non? Pero outros, pois, non respostaron con tanta forza, e outros silenciaron, ou, bueno, encollense de ombros, non? Entón, dentro do país que está ocurrindo, pois, como digo, estas dúas organizacións que nacen como consecuencia do atropelo institucional do golpe de Estado, Vía Campesina, Frente Nacional de Resistencia contra o golpe de Estado, avisan, convocan, comunican a todo o mundo o que está a suceder e o que chaman a apoialos con estas concentracións, con estas manifestacións, cando eles están avanzando por todo o país para concentrarse en dous focos que son Tegucigalpa e San Pedro Sula. Estes movimentos teñen un representante, teñen un guía que é un cura católico que se chama Arroyo, o padre Arroyo, vai ao frente dunha das columnas do movimento. Vou a ler, aparte de que vou dar un par de datos nada máis, é mostrar simbólicamente a solidaridade con cantos en Honduras se mobilizan hoxe nunha marcha pola dignidade, que dende distintos puntos do país se dirixen cara á súa capital, Tegucigalpa e San Pedro de Sula. Nos sumamos así mesmo ao Día de Acción Global por Honduras, que a nivel internacional se celebra hoxe mesmo. Unimos a nosa voz a todos os organismos internacionais, estados e movimentos sociais que denuncian o golpe de Estado e reclaman o retorno á institucionalidade democrática e a volta a alturas do seu lexítimo presidente Manuel Zelaya. Denunciamos a represión desatada polos golpistas a través da acción da policía, das forzas armadas e incluso de escuadróns de morte. Exiximos o respecto ás libertades políticas e á propia vida. Rechazamos a maniobra de certos medios de comunicación que pretenden poñer nun mismo plano de igualdade os golpistas e o goberno lexítimo da nación irmá, facendo así un dudoso servicio aos principios democráticos. Por último, manifestamos a nosa determinación de proseguir esta solidaridade
hasta que Honduras non se cala, Honduras non se rinde, o povo non se cala, Honduras non se rinde, o povo non se cala, Honduras non se rinde, o povo non se cala. Contra o golpe militar, resistencia popular. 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 Resistencia popular. Adiante, adiante, a loita é constante. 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 Honduras non se rinde, o povo non se cala. Honduras non se rinde, o povo non se cala. Honduras non se rinde, o povo non se cala. Honduras non se rinde, o povo non se cala. Honduras non se rinde.